primeiro lugar, queremos agradecer o compromiso e o éxito total das folgas, a participación de todos os traballadores e traballadoras no sector do metal, nas 8 xornadas de folga, que foron o que fixeron que a patronal tivese que moverse e que fose un éxito os avances conseguidos no convenio sideiro da Coruña. A valoración que facemos deste preacordo é moi positiva, xa que acadamos moitos dos obxectivos marcados ao principio desta negociación do convenio do metal. Arrancamos estas folgas cando a patronal non ofrecía prácticamente nada en incremento salarial. Un convenio a 5 anos. Non quería falar dos fixos descontinuos. É dicir, non quería saber nada da precarización no sector. Ao final, demos a volta a todo eso. Queremos facer fincapé, a parte de incremento salarial do 15%, na importancia da revisión salarial a xaneiro de todos os anos. Acadar unha regulación dos fixos descontinuos foi unha das batallas que demos e que conquerimos. Fomos capaces de que teñan unha garantía de 6 meses de traballo efectivo ao ano, que hasta agora non o tiñan. Conseguimos un 75% de fixos de plantilla, que hasta agora non o tiñamos. Conseguimos a rebaixa dunha xornada de 12 horas, 8 horas no ano 2027 e 4 horas no ano 2029. Conseguimos meter o que era un calendario para o exceso de xornada, poñendo festivos no convenio. Neste convenio van 2, o 24 e o 31. Tamén fomos capaces de reducir a precariedade en un punto bastante importante como foi o tema das ETTs, xa que estamos a falar de poder regulalas de alguma maneira e ter un pequeno control sobre elas. Fomos capaces tamén de subir a indemnización dos contratos non indefinidos, que estaban 16 días por ano e agora está en 18. Conseguimos outro feito histórico no convenio de metal, que os desplazados teñan por primeira vez un plus a parte da dieta, cando están desplazados e teñan pernota. E ao mesmo tempo que a partir do minuto 31 poidan cobrar como tempo efectivo de traballo o seu desplazamento desde o hotel hasta o centro de traballo. En resume, fomos capaces de conquerir a maioría dos puntos que levábamos neste convenio. Estamos a falar de que, se non fora por movilizacións e folgas que levamos a cabo durante esta negociación, non seríamos capaces de conseguir todas estas melloras. Non foi fácil, pero é que a patronal esperou hasta o último momento, porque sabían que había unha folga e a xente cada vez estaba con máis ganas, non lle importaban os días de folga, eles sabían que se nós dábanos aguantado, eles sabían que o íbanos a sacar adiante. Así foi. Os 3 sindicatos mantovemos a unión. Por parte da CIGA, damoslle outra vez máis as grazas a todos e a todas as traballadoras do convenio do metal da provincia da Coruña. A partir de aí, non podemos deixar de amosar a nosa satisfacción e o noso orgullo pola loita. E isto demostra que a loita é o único camiño e é o único que nos permite avanzar nos convenios colectivos. Somos a raiva que ninguén enterra, listos para